A concelleira de Igualdade, Desenvolvemento Económico e Turismo, Marta Lois, presentou esta mañá no Concello de Santiago os catálogos Igualdade Ilustrada, que contou coa colaboración municipal, promove o IES de Sar, o CIPF Compostela. A Edil explicou a importancia de proxectos como este para visibilizar a violencia machista. Bueno, pois a finalidade fundamental deste proxecto, como sabedes, tamén é visibilizar, sensibilizar sobre a importancia da igualdade de xénero, especialmente nun segmento de idade como é os mozos e mozas de Compostela. Como sabedes, o Concello de Santiago de Compostela ten un compromiso sostido no tempo e decidido por apostar pola igualdade e pola erradicación de calquera forma de violencia machista. Carmela Romai, coordinadora da selección de retratos e portadas do IES do Sar, explicou como se escolleron os traballos que formaron parte ao final deste catálogo. A escolla foi o criterio entre calidade, originalidade e, ás veces, moi importante, a persoa que cada un de vos escollestedes, vale, do campo artístico, porque cada 8 de marzo eu tentaba sacar da oscuridade, por eso decíavos, non, de agora non, teñen que estar mortas. E vos dices, como que mortas? O coordinador do traballo de edición do CIPF Compostela, Anxo Jamardo, asegurou que o traballo deu moito máis de si do que se agardaba. Foi unha elaboración moi sinxela, porque os traballos, a verdad, son as obras de arte pois boísimas. E claro, realmente o noso traballo é máis ben testimonial. Pero, bueno, cando Fátima nos entregou o traballo, en principio, dixémonos, bueno, un traballo de maquetación máis, pero na realidade non foi así. A verdad é que se convirteu todo nun debate, buscar en internet e tal, e surxiron, pois, datos que nós descoñecíamos de mulleres. Pechou o acto a poeta e activista Luz Fandiño cunhas breves e intensas palabras de ánimo á rebeldía. Darlle as grazas a este alumnado que, de verdad, eu teño moita confianza na xuventude, porque vexo que hai semente, como decía Castelao, hai semente viva e forte. A muller, aínda desgraciadamente, aínda temos que ganar o respeto e a igualdade en todo senso. Eu considérome unha analfabeta, pero que quero sair dai. Non, felizmente, ando con rapazas e rapaces que poden ser todos os meus netos. E atópome mellor que non coa xente da miña idade. Pero, sobre todo, as rapazas, e perdoade os rapaces, pero tendes que ser rebeldes, porque hai causa. En total, o catálogo conterá 28 retratos, entre os que figuran persoeiras tan senlleiras como Yayoi Kusama, Ainhoa Arteta, Alma Mahler, María Calas, María José Pires, Montserrat Caballé, Gloria Fuertes, Rosalía de Castro ou a propia Luz Fandiño.